Moi boas tardes a todos e a todas. Grazas por estar aquí. Damos comenzo a este pleno na Corporación, o número 11/2016 do Concello de Gondomar. Ás 20 horas do día de hoxe hai quórum suficiente. Polo tanto, pasamos ao punto número 1. A aprobación das actas co número 9/2016 e 10/2016 de data 7/07 e 30/08/2016. Algunha intervención respecto ás actas? Sí, señor Juan González. Hola, boas tardes. Solo para indicar que na ata da sesión extraordinaria do 10/2016 creo que hai un erro. Como asistentes figura Alberto Covelo Casal, concelleiro do Grupo Municipal Manifesto Miñor. E non debería figurar, entendo. Sí, sí. Gracias. Gracias por a salvedad. Correximos o erro. Hai algunha intervención máis ao respecto? Ningunha. Sometemos a votación este punto. Votos a prol da aprobación da acta. Todos a favor. Queda aprobada as mesmas por unanimidade. Punto número 2. Fixación dos festivos locais correspondentes ao ano 2017. Os festivos locais quedan fixados de acordo á convocatoria da Xunta de Voceiros, por acordo de todos os asistentes, das datas día de San Bieito, o 11 de xullo, e despois día 17, 16 de agosto, día de San Roque. Lea a proposta deste punto a concelleira Iria Lamas. Buenas tardes. Gracias, señor alcalde. Pola presente, propoño o Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Fixar como festivos locais correspondentes ao ano 2017 co obxecto de determinar o calendario laboral correspondente a dito ano os días 11 de xullo e 16 de agosto, San Benito e San Roque, respectivamente. Notificar o seguinte acordo á Xefatura Territorial da Consellería de Economía, Emprego e Industria e ao Ministerio de Emprego e Seguridade Social antes do 30 de setembro de 2016. Grazas, concelleira. Intervencións? Ningunha. Sometemos a votación este punto. Votos a prol do mesmo? Abstencións? En contra? Ningún. Por lo tanto, votos a prol. 12, entendo, señor secretario, e 3 abstencións. Perdón, quero xustificar tamén a ausencia dos concelleiros do Partido Popular, un deles por motivos de enfermedad, a concelleira Natalia, que se incorporará tan pronto poida, que tamén por motivos laborais non pudo chegar en tempo, pero agora vendrá. Gracias. Queda entonces aprobado este punto. Pasamos ao punto número 4, aprobación da ordenanza municipal reguladora da participación cidadá. Perdón. O número 3, sí, perdón. Designación dos 2 representantes da Asamblea da Área Metropolitana de Vigo. Lea a proposta a concelleira Iria Lamas. Gracias, señor alcalde. Propoño ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Nomear como representantes deste Concello na Asamblea que elixa o presidente da Área Metropolitana de Vigo ao alcalde, como membro nato, e a concelleira Nuria Lameiro. Grazas. Como ben saben vostedes, temos que nomear 2 representantes para a Área Metropolitana de Vigo.
recentemente constituídos os seus órganos de goberno, o Concello de Gondomar, según o reparto legislativo, corresponde 2 representantes, o alcalde como membro nato, e un representante máis do partido ou da lista máis votada, iso é o que entendemos nós como goberno, e tamén así o recolle o informe do secretario municipal que se requeriu a tal efecto. Quero tamén facer a advertencia que do expediente o informe do secretario municipal non está asinado polo mesmo, por un motivo de que se foi de vacacións, pensamos que estaba asinado e non é preceptivo este informe, como ben saben, non requiere de maioría absoluta, pero, aínda así, doulle a palabra ao secretario para que se ratifique do contido íntegramente do seu informe, a pesares de non estar asinado por el, e que faga pública a súa ratificación, se a considera, perante todos nós, para que así sexa recollido da acta deste pleno. Efectivamente, el informe quedó sin firmar porque, bueno, el último día el informe fue hecho el último día antes de marchar de vacaciones por la tramitación administrativa quedó sin firmar. Aún así, el contenido del informe lo ratifico y suscribo enteramente lo que contiene el informe. Grazas, señor secretario. Intervencións ao respecto. Señor Guitián, ten vostede a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Moi boas tardes a todos e a todas. Como xa dixo vostede, disculpo o noso compañeiro Jesús Salgueiro, que está con febre na cama. Antes, por unha cuestión de orden, hai 2 actas anteriores. Votamos unha ou votamos 2? Non o sei. As 2 ao mesmo tempo? Sí. Había unha corrección de unha delas, da 10, 2016, pero... No, como sempre se votaban de unha en unha, sí. Por eso pregunto, nada máis. Sí. Moi bien. Bueno, vamos a ver. En conto deste tema, nos lle pedimos que o deixe en riba da mesa. Temos un pleno en uns días, creo que o 6 de outubro, se non me lembro mal, bueno, primeiro xoves do mes que ven, faltan uns días, e nos non o vemos claro este informe, que me disculpe o secretario que non é ningún tema persoal, pero, bueno, eu non o podo compartir este informe. En principio, solicitei a Xunta a través de Administración Local que nos digan como se deberían nomear os concelleiros metropolitanos e, en principio, verbalmente me dicen que non é como está dicindo aquí, pero creo que sería bo que o Concello tivera, non só porque o diga eu, sino por o que eu o solicite, sino que o solicite o propio Concello, sería bo ter un informe da propia Xunta de Galicia, neste caso da Consellería de Vicepresidencia, de Presidencia e da Dirección Xeral de Administración Local, para ter exactamente como se deben nomear os concelleiros metropolitanos. Por outra banda, de ser así, ter ese informe claro e que, digamos, dé máis potencia, se queremos, o propio informe do secretario, pois, bueno, nós, evidentemente, non vamos a votar en contra de algo que está perfectamente suscrito por todos. De non facerse isto, pois expoñerei por que estamos en contra. Grazas. Grazas, señor Guitián. Sí, señor Gómez, ten vostede a palabra. Boas tardes a todos e a todas. Vamos a ver, nós neste punto, na representación, neste caso, para a área metropolitana, ao inicio desta legislatura, cando se fixeron os repartos Mancomunidade de Vigo, Mancomunidade de Valmiñor, nós estuvemos en desacordo total, porque se nos referimos á Mancomunidade do Valmiñor, cando se trouxe aquí, o expediente dicía que según os resultados acadados nas eleccións de maio, non se rexiron por iso. Nós, o noso grupo, aí teñen representación 4 grupos políticos, o
o grupo político que quedou quinto ten representación, nós temos máis votos que un grupo político que ten representación na Mancomunidade de Valmiñor, e nós, no seu día, xa non estábamos de acordo, e, bueno, non estábamos de acordo ali, nin vamos a estar de acordo en ninguna desos representantes que poñan, mentras non se solucione e dean solución e se tomen os criterios que se tomaron toda a vida en toda a historia do Concello de Gondomar, según a representación e según os votos acadados cada grupo, que teñan a representación que se merecen ou que lle pertenece. Vostede, señor alcalde, naquel momento o fixo pasando do tema, poñendo na Mancomunidade de Valmiñor a quien quiso e non a nós que nos tocaba en este caso. Polo cal, nós aquí non vamos a entrar en valoración, se é un tema que, dicindo a verdad, nestas palabras modernas, pasamos del totalmente e nos arreglen ou non o arreglen, veña o informe de vicepresidente de que sea, tampouco lle vamos a votar en contra, pero vámonos a ester neste punto. Gracias. E pídolle, por favor, que o tema que recapacite é o tema da Mancomunidade do Valmiñor, que o mire, nos toca a iniciativa por Gondomar ter un representante na Mancomunidade do Valmiñor. Nada máis. Gracias, señor Gómez. Algúnha intervención máis? Se non hai máis intervencións, vou contestar ao señor Guitián. Desto falamos, ademais, persoalmente. Por suposto que nós non queremos unha representación que non nos este dada por lei. Obviamente, o escrito que mandan do Concello de Vigo e da área metropolitana dice que Gondomar ten 2 representantes e a designación realizarase observando o procedimento previsto na disposición transitoria segunda da Lei 4/2012, que advirte que isto ao final se ven a regular por o artigo 6 da mesma lei. Entonces, nos remiten a 2 artigos dese texto legal que, de principio, non habría que ser un gran entendido para saber que é o que pon. Ben é certo que conocemos que dentro do que é o léxico xurídico moitas veces hai interpretacións, por eso eu, a pesares de que non era preceptivo un informe do secretario, así yo pedín para que informara, dice que, bueno, que está claro, ¿no? Que corresponde, tal como se trae aquí, que é o Partido Socialista, ¿no? O segundo representante, co primeiro membro nato. Tamén fixen consultas a modo particular con outros alcaldes de outros concellos similares, e temos un exemplo claro, o Concello de Baiona, que por número de habitantes ten a mesma representación que Gondomar, que son 2, e curiosamente ten un alcalde do Partido Popular e ten unha lista máis votada que é do Partido Popular, o cual leva a que se faga deste xeito. Non o sei. Eu, dende logo, actuamos con coherencia, con cumprimento estricto da lei, cos informes técnicos dos nosos asesores xurídicos municipais, que ademais que actúan con plena arbitrariedade política, e creemos que estamos convencidos, porque así se argumenta do propio expediente, que a representación recae, a segundo representante recae da lista máis votada, que é o Partido Socialista, 300 votos máis que o Partido Popular. Por lo tanto, vamos a facelo así, sin persuizo, señor Guitián, vocero do Partido Popular e os demais grupos, de que, obviamente, si creen que están do uso da razón, que fagan as súas alegacións ou que interpoñan os recursos que crean oportunos, e teña por seguro que se hai que rectificar, rectificamos. E tamén se houbera a mínima duda de que isto estuvera mal planteado, deixaría encima da mesa, pero non está. E, ademais, os prazos son os que son. Tiñamos 30 días para facer o nomeamento dos representantes, unha vez aprobada a lei. Estamos cos plazos xustos, o cual tampouco nos permite ese marxen de manobra para poder traer isto a outubro. Vamos a facelo así, esa é a decisión deste goberno, sin persuizo do resultado que dimane de este plenario. Non me queda outra que decirles que respeto as opinións de todos, pero que, en último caso, atenderemos a ulteriores recursos ou alegacións que poida haber en este senso. O señor Gómez, tamén lle quero decir que agradecemos que vostedes absteña en este punto e que non vote en contra e que se quede ao marxen, porque ao final está quedándose ao marxen do debate político, pero cumprindo a legalidade, como é o caso. Tamén é certo que as súas verbas ao respecto da representación da área metropolitana do Valmiñor fanme reflexionar e, xa lle digo de antemán, que mañán mismo vou a pedir un informe ao secretario municipal
para que informe sobre ese termo, porque creo que é xusto de xustiza que se pide para unha cousa cando verdadeiramente sale favorecido quen lle fala, tamén é xusto pedir un informe para que en este caso saia favorecido quen ten que sair favorecido ca lei da man. Entonces, si verdadeiramente a representación do Valmiñor recae sobre o partido político I por G, según un número de votos e o resultado das eleccións acadadas do 2015, teña por seguro que do próximo pleno habrá unha representación de I por G da Mancomunidade do Valmiñor, será sometida a votación e a debate. E se procede, dé por feito que esa representación vai a ser súa do próximo pleno do día 6 de outubro. Grazas. Señor Guitián, sí, ten vostede a palabra. Sí, grazas. Bueno, para entonces justificar o noso voto en contra, eu vou a interpretar o propio informe de Secretaría, según eu entendo. Insisto, isto é unha cuestión técnica, porque efectivamente isto é unha interpretación de lei, así o miro eu, non é unha cuestión política. Bien, dice aquí que se ordenarán de mellor a menor en unha columna as cifras de concelleiros e concelleiras según as votacións obtidas nas eleccións. Se dividen, según a lei de ON, en 1, 2 e así sucesivamente. Dice, los concejales, bueno, o pongo en castellano, da igual, as concelleiras e as concelleiros metropolitanos se atribuyen ás candidaturas que obteñan cocientes maiores. É dicir, como nós temos 2 concelleiros metropolitanos, os maiores cocientes son a maior número de votos está no PSOE, que ten 1900 e pico, un concelleiro, segundo o PP, que ten casi 1600 e pico, segundo concelleiro. Eso que eu entendo e dice o sistema de facelo. Logo dice, estou abreviando, cando a persona titular da alcaldía, que é membro nato, é dicir, podía non estar en estes 2 o alcalde, pertenza a un grupo municipal con representación según esta maneira de facer, será un deses concelleiros. E hasta aí. Logo, se o alcalde non fora que é membro nato, non estiveran estes 2 grupos, sí que estaría a representación. Entón, o seguinte concelleiro lle tocaría o que é o primeiro da lista máis votada, que sería do PSOE. É dicir, tal e como eu interpreto, lle toca un concelleiro ao PSOE, vostede, porque é o alcalde, e outro ao PP. No caso, que o que entendo eu, que é o espírito da lei, que o alcalde fora un de I por G, ou de Manifiesto Miñor, ou de CABE, sería miembro nato, e o seguinte sería do PSOE. Eso é como eu o entendo. É a interpretación que eu fago. E discrepo, e así yo digo ao secretario, que non é un tema persoal, todo o contrario, ben o sabel, da interpretación que el fai. Eu, a miña consulta, coincide co que eu digo, a consulta que fago. Por eso, lle pedía que o deixara sobre a mesa, pedira unha segunda opinión á Xunta de Galicia. Si o feito de que o fagan en Bayona, pois, bueno, si é así, eu entendo que tampouco están facendo correctamente. Pero, bueno, e iso é a explicación de que, en principio, este grupo vote en contra, senón, para nada votaríamos en contra, porque nos parecería que era según lei. Nos toque a nos ou non nos toque, se a lei adiante. Nada máis, gracias. Gracias, señor Guitén. Non lle quito razón, nin tampouco lle podo dar, por moito que queira. Son interpretacións xurídicas, sabe que, ao final, as leyes moitas veces son interpretables, senón non tendría razón de ser moitos litixios que hai. Eu entendo que a ser 2 representantes se fai desta maneira. Tamén o entende o secretario municipal, que é a persona, como vostede sabe, xurista do Concello, e tamén é certo que este plantexamento, esta nova e esta intención de representación en este plenario xa o coñecen vostedes de hai días, o cual incluso tuveron un tempo para aportar un informe. A Xunta, en este caso, pois,
non debería ser susceptible de retrasar o informe se vostede lle pide, non? Porque, ao final, o director de administración local, bueno, é do mesmo partido, é achegado, podría facelo. Eu tamén, xa lle digo, fixen as miñas consultas, todo apunta a isto. Pero, bueno, tampouco pasa nada. Por motivos de, créame, que se tuviéramos prazo para deixalo encima da mesa e traelo a un pleno posterior, se faría porque non pasa nada. Pero, xustamente, nos daban un prazo de 30 días, estamos aí, non podemos, non lo piden, temos que remitir esta documentación que a representación que agora mesmo entendemos que toca. Se vostede argumenta ou presenta calquer tipo de informe e demais que avale o contrario, sin ningún motivo e ninguna acritude, pois por o próximo pleno do día 6 se fai a rectificación, se nomea a quen lle corresponda legalmente e non pasaría nada. Pero permítame que non o deixe quedar encima da mesa por eso, porque creo que hai argumentos sólidos, ademais de peso xurídico e técnico, para facer esta interpretación que non é subxectiva, é unha interpretación incluso obxectiva, tanto por parte da lei como do secretario. Se non hai máis intervención, sometemos a votación se os parece este punto. Eu creo que tampouco dá para máis. Votos a prol deste punto. Votos en contra. Abstencións. Ben, queda aprobado o mesmo. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 4, que é a aprobación, se procede, da ordenanza municipal reguladora da participación cidadá. Lea a proposta o concelleiro Antón Araúxo. Ten vostede a palabra, concelleiro. Vale, grazas, alcalde. Ben, aprobación inicial do Regulamento de Participación Cidadá. Consideracións legais. Lei 7/85, de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local. Real Decreto Legislativo 781/86, de 1804, polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais vixentes en materia de réxime local. Real Decreto 2568/86, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, xurisprudencia comunitaria. O obxecto deste regulamento é habilitar os canais máis axeitados para o exercicio dos dereitos proclamados e recoñecidos na Constitución. Este Regulamento de Participación Cidadá revela o compromiso deste Concello ante os seus cidadáns e cidadás para fomentar a participación democrática e a transparencia nos asuntos públicos locais de acordo co ordenamento constitucional e conforme aos principios que inspiran a Carta Europea de Salvagarda dos Dereitos Humanos ás Cidades. Este compromiso municipal orienta a vontade de crear e consolidar un sistema de participación adecuado á democracia local que reforce o dereito constitucional á participación nos asuntos públicos proclamado no artigo 23 da Constitución. Por todo isto, este concelleiro propón ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Aprobar inicialmente o Regulamento Municipal de Participación Cidadá. Primeiro punto. Segundo, someter o devandito Regulamento Municipal á información pública polo prazo de 30 días mediante a publicación dun anuncio no BOP e no tableiro de anuncios do Concello para a presentación de suxestións e reclamacións. No suposto de non presentación de reclamación ou suxestión entenderase definitivamente aprobado, procedéndose á súa publicación do texto íntegro no mesmo BOP e no tableiro de anuncios do Concello. Gracias, señor concelleiro. Intervencións. Sí, señora Durán, ten vostede a palabra. Sí, grazas, señor alcalde. Moi boas tardes a todas e a todos. Con respecto a esta proposta que nos traen hoxe aquí para a aprobación inicial do Regulamento de Participación Cidadá, quería manifestar, dadas as declaracións que saíron tamén nos medios de comunicación por parte do concelleiro responsable, dicindo que, efectivamente, o Partido Popular tivemos unha sentanza onde fixemos unha serie de aportacións. Bueno, comentamos un pouco aspectos deste borrador, do que era o borrador do regulamento, que non compartíamos ou que considerábamos que había que precisar. Sorpréndeme que o concelleiro manifestara que se recolleron todas, por canto, e era o que estaba agora mesmo matizando. Eu aquí tendo o borrador diante e o texto do regulamento que consta no expediente,
decirlle, e vou a ir, bueno, decirlle primeiro que os únicos cambios que fixo das nosas propostas están nos artigos 45, onde se modificaron no apartado A o que recibira no seu enderezo social comunicado por calquer medio dispoñible, engadiuse isto, e no 48, pois que se ampliou o prazo, e, bueno, pois certos cargos, o apartado 3 se modificou totalmente, que nos parece máis acorde. Pero queremos, este grupo quere deixar constancia de que fixemos outro tipo de non advertencias, pero si un pouco de medidas que consideramos que podrían mellorar o texto. Por exemplo, no artigo 4, eu lle preguntei, estaba acompañada pola señora Salgueiro nesa xuntanza, no artigo 4 se fala que nas dependencias da Casa do Concello que se ia crear unha oficina de información. E, bueno, pois eu preguntaba se isto xa estaba estudiado, se xa estaba consensuado, pois que oficina iba a facer cos propios funcionarios e demais, pois saber, pois que non creo que o rexistro este precisamente moi sobrado de tempo libre, e se isto estaba tratado, porque creo que queda moi bonito por nun artigo do regulamento que vai haber unha oficina de información directa a estes veciños ou veciñas ou estas asociacións que veñan para que se lles dé pois toda a información sobre as instancias, iniciativas que queran presentar, as queixas, as reclamacións, pero si se tiña xa claro que persoal se ia encargar desto. Considerábamos que era un punto a tratar para que estivese, digamos que, pactado, bueno, aparte de que pactado entre todos, porque me dá a sensación de que este regulamento non está pactado con toda a corporación, pero, cando menos, que certos puntos que lle afectan ao goberno, pois que esas cousas as teñan claras, é dicir, cousas que afecten ao funcionariado, pois que estén xa tratados e, polo tanto, que se teña claro definido que departamento e que persoal se vai a encargar deste tema. No artigo 5 lle facíamos pois a nosa aportación, dicindo que eu, precisamente, personalmente, lle dicía que isto, o apartado é de que poideran os cidadáns formular alegacións, proporcionar documentos en calquera fase do procedimento no que teñan a condición de interesados anterior ao trámite da audiencia. Eu dicíalle, bueno, vamos a analizar a lei de procedimento administrativo e vemos se isto contradice ou non contradice. Si este apartado está exactamente igual, nin tampouco se nos deu explicacións, polo menos este grupo, de que se ia a entender con isto. Nos discrepamos con ese punto. No artigo 15 se dice que os membros do Consello de Relacións Veciñais serán designados polo Pleno do Concello, e tamén manifestábamos pois un poquinho as nosas dúbidas, dado que no artigo 14 están definidos quenes conforman ese Consello de Relacións Veciñais e aparecen representacións de asociacións veciñais. Entón, eu dicía, vai o Pleno, os políticos vamos a designarnos a estes... Inda que sexa unha proposta que veñan das asociacións veciñais, se o decide ao final a corporación municipal, vai a ser o Pleno quen decida pois deses 4 nomes que den as asociacións a quen les eleximos nós. Despois, bueno, tamén tiñamos no artigo 17, preguntábamos eses informes que pode facer o Consello de Relacións Veciñais, pois, bueno, se eran vinculantes, se non eran vinculantes, porque se as persoas que forman parte destes consellos, pois, se son técnicos en algunha materia en concreto, bueno, que tiñamos un pouco de dúbidas ao respecto, vale? Artigo 19, apartado D. Dixemos que o Consello Económico e Social, manteñan aquí vostedes que pode pronunciarse sobre a instalación no termo municipal de grandes equipamentos, infraestructuras, e que dicíamos aquí, vai ser vinculante ou non este pronunciamento que fagan pois este Consello Económico Social. No artigo 20, e aí sí que no correo electrónico que cando vostede nos reenviou o que estaba ese borrador inicial modificado, escribiu, non sei se o tiñan acceso a todos os restantes membros da corporación, se solamente iba hacia mí ou no meu correo, e cando lle preguntábamos que eses dous concelleiros, pola redacción que ten, dous concelleiros, en representación de cada un dos restantes grupos municipais representados na corporación. Vostede nese correo electrónico o que nos di, sí, a interpretación máis correcta debe de ser que son 2 por cada, e o que lle pido é que o deixe claro na redacción, porque esta redacción de representación de cada un dos restantes grupos municipais a mí non me queda o suficientemente claro, e, bueno, pois é un punto que me gustaría que tratase. Despois había, pois, bueno, dúbidas sobre os temas dos porcentaxes, que si porque nun lado son 25, outro 10 son 15, pero, bueno, creo que con isto é suficiente. Non sei cal é a idea, a iniciativa que vai a coller o concelleiro, se realmente estes temas os vai a tratar de consensuar,
bueno, pois tamén coñecer un pouco se aquí os restantes grupos da corporación pois que pensan deste regulamento. De momento nada máis, gracias. Grazas, señora Durán. Señor concelleiro, ten vostede a palabra. Vamos a ver. Cando me xuntei con vostedes, recollín as modificacións que me propuseron modificar. En canto a interpretacións, se unha variación ou interpretación, hai un período de alegacións onde que se aprobe agora o regulamento, se se aproba, que poden facer todo tipo de achegas que se vai ter en conta. Eso sin ninguna dúbida. En canto ao persoal que me di vostede, precisamente, primeiro habrá que aprobar o regulamento para despois designar persoal. De pouco vale aprobar un regulamento sino ou asignar personal se non aprobamos un regulamento. Non tería moito sentido. E xa digo, aquí hai unha aprobación inicial e a partir de aí vostedes, se algo lle quedou atrás e que algo quedan modificar, vanse ben recollidas todas as súas achegas. Sí, señora Durán, ten a Sí, palabra. simplemente decirle, señor concelleiro, que, bueno, cambie vostede a orden, pero dígolle, ten vostede persoal disponible. Igual, na miña exposición, iso é onde iba eu. Se existe ou non existe ese persoal que este disponible para esta atención, que non deixa de ser unha oficina, un novo registro, unha oficina pública, unha atención pública que, por lo tanto, pode ter, pois, igual, bastante traballo que facer. Simplemente era isto. Por suposto que nas fases de alegacións presentaremos as nosas propostas. Gracias. Bueno, dicirlle que, como ben sabe, estamos implantando a administración electrónica neste momento no Concello, co cal, pois, se vai liberar bastante traballo ao personal de registro, co cal é moi posible que o mesmo persoal de registro pois poda atender pois o que aquí incluímos no regulamento, de acordo? Gracias. Intervención, señor Gómez, ten vostede a palabra. Vamos a ver, este é un punto, eu creo que só falei algún día, importante. Isto vai a cambiar o sistema de funcionamento do que son o que é o plenario de Gondomar era totalmente, deste Concello ou nos Concellos donde se leve. É un tema importante. Non sei, para nada estamos en contra de que participen os cidadáns. Bueno, todo é bo que todo o mundo que teñan a posibilidade de participar. Que pasa? Que aquí estamos nun tema que, bueno, eu penso que está, por non dicir verde, pouco maduro, non? Sí que tivemos algunha xuntanza, se fixeron algunhas aportacións por algún grupo, dicía a conselleira a señora Durán, pero, bueno, tampouco se colleron, o outro día falábamos na comisión informativa de pleno, que tampouco se colleron, en un principio parecía que non se habían collido, según dice aquí o conselleiro, pois sí que se colleron algunhas cousas, non? Eu penso que está, pouco, que non está maduro de todo, e que sería necesario consensualo un poquinho máis co resto dos grupos políticos, pero, bueno, de todas formas, isto é unha aprobación inicial tamén, pero agora lle comentaba aí o concelleiro a señora Durán sobre o persoal, de que o mellor pois en registro unha vez esta xente quede máis liberada e todo iso. Non sabemos se vai a quedar ou non, porque isto vai ter unha gran ocupación. Temos que saber, claro, mentras non se teña o regulamento non se sabe que departamento vai leválo, pero temos que saber, porque, bueno, Gondomar tampouco está sobrado de funcionarios nem nada disso. Os funcionarios teñen moito traballo, todos os que lo sabemos cando vamos a buscar algún expediente que están todos, a xente fai falta. Isto vai ocupar un montón. Eu penso que deberíamos saber, debíasenos informar un poquinho máis para levar unha cousa desas tan importante como é, e o mellor hasta necesaria, porque é bo que os cidadáns participen, non? Pero debíamos de ter, decir, bueno, non está nombrado o grupo que quen o vai levar, se vai ser en registro, non vai ser, pero saber máis ou menos, bueno, pois vai ir por este lado, máis ou menos, ou o mellor hai que contratar algún personal máis, non sabemos se se pode contratar, as cousas estamos en crisis, como digo outro, non? Entonces, eu casi prefiro que non lo explicara un poquinho máis o concelleiro, ou, bueno, de todas formas, isto, despois no período de alegación, se esta aprobación inicial pasa, pois sí que, bueno, miraríamos, desde o noso punto de vista, miraríamos as cousas que nos pensamos que son necesarias. En un principio, nada máis. Gracias, señor Gómez. Algunha intervención? Señor Pauliño, ten vostede a palabra. Boas tardes a todas e a todos. Dende CABE queremos, en primeiro lugar, felicitar
ao Concelleiro de Participación Cidadá por traer este regulamento de participación cidadá a este pleno. Parécenos unha medida importante, parécenos unha medida imprescindible. Agora ben, dende Gondomar Concello Aberto usaremos o período de alegacións para presentar todas aquelas suxerencias, suxestións ou emendas deste regulamento que, dende o noso punto de vista, partindo de que é un paso importante na participación dos cidadáns na vida política, adolece basicamente de dúas eivas que lastran este documento, pero que supoño que serán evidentemente obxecto de unha peneira para ver se entre todos somos quen de facelo algo máis, por un lado, leíble e, por outro lado, concreto. Porque este regulamento adolece, en primeiro lugar, dunha serie de innumerables conceptos xurídicos indeterminados que valen para unha cousa e a contraria, non establecéndose claramente cales son os mecanismos polos cuales se va a rexir a participación cidadá. Hai, por exemplo, artigos que non veñen agora ao caso, en donde no mesmo artigo, por un lado, establecese unhas cousa por norma e, por outro lado, se lle dá a discrecionalidade do alcalde para decir o contrario. Con lo cual, digamos que teríamos que axustar un pouco máis a unha serie, tal vez, de non só conceptos xurídicos indeterminados, sino de moitas facultades que xa están establecidas na lei e que, polo tanto, mellor para a mellor comprensión da ciudadanía estaría ben, non o sei, que xa que están na lei que este regulamento avanzara algo máis e non simplemente recaíra en unha serie de conceptos que xa por lei hainos que facer e xa agora se poden facer, non? E, ao mellor, avanzar un pouco máis en afinar os conceptos xurídicos indeterminados e en limitar a discrecionalidade que o señor alcalde ten ao longo deste texto. Por lo tanto, e logo, bueno, hai unha serie de... Temos unha dúda, en principio, no artigo 23, cando se está falando dos consellos, fala dos consellos rurais. Gostaríamos saber se é que significa que Gondomar queda, como parroquia, queda sin representación ou como se vai a articular isto. En todo caso, nos adiantamos o noso voto a prol deste regulamento, parécenos un paso positivo e usaremos o período de alegacións para pôr en riba da mesa unha serie de ideas e de concrecións que esperemos que o conxunto da Corporación Municipal as estime pertinentes. Gracias. Gracias, señor Pauliño. Algunha... Sí, señor Antón, vos queda a palabra. Gracias, alcalde. Precisamente para corrixir todas as eivas é porque nos juntamos, ou me xuntei cos distintos partidos para que fixeran as súas achegas e mellorar o documento. En algún caso foi posible xuntarse, noutro non foi posible. Cos que me xuntei, algúns fixeran aportacións, outros non fixeran aportacións. Así mesmo me xuntei con todo o movimento veciñal e incluso coa Federación de AMPAs. O que se fixo está feito e se pode mellorar, pois fantástico. Vamos a atender todas as alegacións que sean razoables, vamos a acoller todas. E moitas gracias polo seu apoio, señor del Río. Grazas. Ben, como dice o concelleiro de Participación Cidadá, a vontade deste goberno é ter o mellor regulamento de participación cidadá. Obviamente, un regulamento que ven a regular, e valga a redundancia, as relacións entre os veciños e o goberno municipal, o que ven a cambiar incluso a maneira de facer política en un pueblo, non pode ser entendido se non hai un consenso maioritario por parte da corporación, porque malamente podemos regular as relacións e crear un tecido, ademais, social entre os veciños se os representantes dos mesmos non se poñen de acordo, mal exemplo. Por lo tanto, temos un período de alegacións unha vez que isto se aprobe
para facer as achegas ou as alegacións no sentido estricto da palabra, para mellorar, enriquecer e facer un regulamento acorde ás nosas necesidades e co consenso, ademais, que require este tipo de documento. Eu espero que todos participemos en estas alegacións. Como alcalde, pois teño que decir que a vontade deste goberno é recoller todas aquelas que sexan xustas, axustadas en dereito e que melloren, por suposto, este regulamento. E en eso estamos. Faremos as xuntanzas que teñamos que facer, falaremos das alegacións que se presenten e aprobarémoslo definitivamente, obviamente, cando isto este de algún xeito consensuado entre a corporación, senón non tendría, entendo eu, a modo particular e como alcalde, razón de ser. Moitas grazas, se non hai máis intervencións, sometemos a votación este punto. Por lo tanto, votos a prol da aprobación do regulamento. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado o mesmo. Moitas grazas. Pasamos ao punto número 5, indemnizacións a membros de órganos colexiados por razón de servizo. Sí. Vale, moitas grazas. Vou a darlle lectura para que todos coñezan íntegramente o contido da mesma, que di así: Pauliño del Río Iglesias, concelleiro desta Corporación Municipal, en aplicación do artigo 97 do Real Decreto 2568/1986, sobra un 9, pero non enténdese, de 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamiento e Réximo Xurídico das Entidades locais, presenta a seguinte enmenda ao punto número 5 da orden do día do Pleno Extraordinario número 11/2016 que estamos a celebrar. Enmenda: ao señor alcalde introducirá na orden do día do seguinte Pleno Ordinario da Corporación Municipal de Gondomar a seguinte proposta de acordo, previos os trámites legais oportunos. Primeiro, as indemnizacións por asistencia aos órganos colexiados quedarán establecidas do seguinte xeito: por asistencias a plenos da Corporación, 290 euros; por asistencia a comisións informativas, 160 euros; por asistencia a xuntas de goberno local, 135 euros. Parágrafo 2. Asemade, o señor alcalde devolverá ao erario municipal a cantidade de 10.360 euros para facer fronte ao quebranto das arcas municipales que a súa falla de xestión, incompetencia e ineficacia produciu. Gondomar, a 20 de setembro de 2016. Esta é a emenda do señor Pauliño del Río, voceiro do grupo CABE. Señor secretario, tome nota da emenda. Señor Pauliño, se tuvera a ben explicar en que consiste a emenda, porque sinceramente non me acabo de enterar. Doulle a palabra, por si quere a palabra, non lle vou a dar a forza, pero necesita explicar algo máis, non? Quere a palabra? Vamos a ver, señor alcalde, eu entendo que o procedimento normal é que se lea a proposta que trae, que está dictaminada na Comisión de Economía, Facenda e Contas, que é o procedimento habitual, e a partir de aí hai unha emenda presentada en tempo e forma que o grupo que a presenta defenderá. Eu entendo que é o procedimento normal. Esta é unha emenda a un ditame da Comisión de Economía, Facenda e Contas que hai que ler nos seus termos. E unha vez que se lea nos seus termos e se explique como foi dictaminada, a partir de aí este grupo explicará a súa emenda. Moi ben, grazas por as súas verbas ampliatorias. Lee o dictamen a concelleira Iria Lamas.
Gracias, señor alcalde. Considerando os dereitos económicos recoñecidos aos membros das corporacións locais que constituten o Estatuto do Concelleiro, contido no artigo 75 da Lei 785 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local e 225 da Lei 597 de 22 de xullo das administracións locais de Galicia, considerando a base 27A, primeiro dos orzamentos vixentes relativo ás axudas de custo e indemnizacións especiais dos cargos electivos, considerando que estas retribucións veñense mantendo ao longo das varias legislaturas e que non sufriron ningún tipo de modificación a pesares da crise económica que sufre o noso país, e polo que, considerando que no pacto asinado de goberno entre os grupos políticos de PSOE, Manifesto Meñor e CABE, contemplaba esa reducción económica por asistencia aos órganos colexiados, así como a reducción das retribucións do salario do alcalde nun 30%. Que se fixo efectivo no pleno extraordinario celebrado con data 17 de xullo de 2015, considerando que dende ese intre se fixo solo efectivo unha parte do acordo, a relativa a esta alcaldía, quedando pendente os relativos órganos de goberno. Polo que propoño ao pleno desta corporación que se adopte acordo de reducir os importes polas asistencias aos órganos colexiados nun 10%, quedando do seguinte xeito. Por asistencias a pleno, 292,50 euros. Por asistencias a comisións informativas, 162,50 euros. Por asistencia a xunta de goberno local, 135 euros. O alcalde dillo aos membros que a proposta non se axusta ao recollido no acordo de goberno asinado no seu intre, polo que di que as cantidades recollidas non son exactamente un 10% de baixa, senón que se redondean as cantidades quedando do seguinte xeito. Por asistencia a plenos, 290 euros. Por asistencia a comisións informativas, 160 euros. Por asistencia de xunta de goberno local, 135 euros. Gracias, concelleira. Quere a palabra, señor Pauliño? Pois, ten vostede... Non, ten vostede, de momento, o presidente do plenario decide quen ten a palabra. Ten vostede a palabra, señor Vale, Pauliño. e eu decido se é o momento de falar eu ou non. Como, si quere estar calado, non hai problema, non obrigo. Así de claro. Porque hai unha serie de grupos que ao mellor terían algo que decir. Nós, cando nos toca o noso turno, usaremos a nosa palabra, pero evidentemente para defender a nosa emenda. Ese é o procedimento, pero eu non teño ninguna palabra. Se o resto da corporación o estima oportuno de iniciar o turno de palabra. Non teño ningún problema. Entendo que vostede non quere a palabra. Que ya pase... Entendo que hai un procedimento reglado que vostede, como calquera outro, ten que respetar. Se non o quere respetar, eu uso a miña palabra. Se non quere vostede o uso da palabra, a pesar de que yo dei o presidente deste plenario, ten o señor Guitián a palabra. Señor Guitián. De acordo, moitas gracias. Eu, a verdade, pensei que este era un chiste. Que este punto que nos traen aquí que era un chiste. E a verdade é que o señor del Río sigue co chiste, mandándolle esta emenda. Eu pensaba traer tamén outra emenda, que era coller este diñeiro e o que sobre poñerllos no seu sueldo. Ese era o meu chiste. A min isto me parece un chiste, me parece unha pérdida de tiempo que non ten nombre. Nós non queremos participar desto. Non queremos participar desto. Nin dunha cousa, nin da outra, deste chiste. Esta sensación que dá é que o goberno non ten nada que facer. Non teñe nada que facer. Quere que lle diga eu? Mira, isto ten varios problemas. De forma. Se fai unha comisión informativa, unha comisión, informativa de Economía e de Facenda, con 5 días en vez de con 6. A todo correr. Cando 2 días antes se fixo outra. É que non se entende. Non sei se enfadarme ou estar de chiste. A verdad. Non nos traigan estos. Isto. Retire este punto e vamos o que hai que ir. A verdade é que non ten sentido ningún. A miña emenda, eu creo que era máis graciosa que a súa, señor del Río. Co que sobre 10.000 euros para o sueldo do alcalde. Por que non outro uso ese día? Todo xunto. Esa hora redondeaba. De verdad que cando lín o papel pensei que estaban de novo con tripartito. Digo, resucitou o tripartito. Xa se poñeron a ben. Claro, me quedou claro en este instante que non. Temas económicos.
ten que vostede traer, eu lle pedín no anterior pleno, a incorporación no transporte metropolitano. Eu lle pedín porque daquela salía a tarxeta de Vitrasa que tamén se incorporaba ao transporte metropolitano. Vostede dixo, non haberá problema, eu vou traer. Conto con seu apoio, co do seu grupo, nós lle dixemos que sí, non está aquí. Non está aquí ese punto. Pero que ainda por riba, despois, saliu o feito de que hasta os 19 anos os rapaces terán o billete gratis. Pero ese billete gratis ten que financialo unha parte o Concello de Gondomar. Por que non trae ese punto á Comisión Informativa de Economía e Facenda e ahora a este plenario? Eso se chama traballar. E isto é un cachondeo. Outro punto, a taxa do lixo. Que van facer con ela? Vamos a esquecela para sempre? Vamos a volver a traela? Que se vai facer con ela? Outro punto económico a traer aquí. Outro punto, os orzamentos. Non perdan o tempo en isto. Isto supoño que non necesitaría nin informe do secretario, porque ainda menos mal. E outro punto. O goberno anterior, e quen lle fala, asumiu un compromiso co polígono da Pasase, que era que a primeira fase do desenvolvemento do polígono íbase a facer mediante cooperación, é dicir, o suelo que se obteña industrial da primeira fase das naves implantadas será a través de cooperación, é dicir, pola intervención dos propios empresarios que teñen as parcelas e un asente xestor que será de suelo, que será unha administración. E este que lle fala asumiu o compromiso que vostede colleu de que fora o Concello. Eso necesitará cartos. Aquí tería que haber a modificación de crédito de non ter os orzamentos para atender eso. Donde está? Eso, señor presidente, é traballar. E isto é un cachondeo. Nos votamos a todo en contra. Gracias. Gracias, señor Guitián. Bien, voy a contestar primeiro a vostede. Non falou nada da emenda, non falou nada do asunto que nos ocupa. Aquí do que estamos falando, que eu creo que todo o mundo debe telo claro, é dunha cousa moi sencilla. Cando gobernamos un tripartito, por o Partido Socialista, o Manifesto Miñor e CABE, adoptamos un acordo, entre outros, de facer un reaxuste do gasto público e do gasto dos sueldos e órganos colexiados do goberno. E entonces, entre outras cousas, se reaxustou o salario do alcalde e quedaba por facer, e quedaba pendiente, reaxustar os órganos colexiados que consistían en disminuir as cantidades que cobran cada corporativo por representación a xuntas de goberno, plenos, comisións e demais. Ademais, o que se fixo foi facer esa reducción que máis menos é un 10% e que despois de un ano e algo, pois se trae a pleno para adaptar e acadar ese acordo que do seu momento, ademais, incluso eran liñas vermellas que algún puña encima da mesa. Ben, hoxe algo moi sencillo, que o Partido Popular lle parezca un chiste que traemos aquí, eu o respeto, porque lle pareceu un chiste sempre que entrásemos en eso, tanto do sueldo do alcalde como do sueldo dos corporativos. Sempre lle pareceu un chiste e se quedou ao marxe. Que aí por que lle parezca un chiste, non quero utilizar esa expresión que non usaron eles, tamén a respeto porque sempre se quedaron ao margen. Pero hai 3 partidos que non lle pareceu un chiste. A 2 síguelle parecendo unha cousa seria. A outros, en breve, vamos a saber se lle parece un chiste ou lle parece unha cousa seria. Porque non se pode estar da misa e tocando a campana. Ahora vimos con enmendas. As enmendas non deixan de ser artimañas xurídicas que moitos por deformación profesional pomos en práctica para entorpecer a labor e a xestión de un goberno. Que eu respeto, pero que tamén quero decir que non comparto. Isto é moi sencillo. Quere esta corporación que os concelleiros
cobren menos do que cobran, sí ou non. Solo hai que levantar a man ou non levantala. Digo que un documento firmado por 3 partidos políticos, rubricado por os mesmos, hai un ano, estaban de acordo que iso tiña que ser así. E non é só que estuveran de acordo, é que era unha liña vermella. E é unha imposición para chegar a un acordo por un dos grupos que agora presenta enmendas. Pero iso, en breve, saldremos de dudas. É certo, señor Guitián, que usted agora facendo memoria, e logo de haber estado aquí 4 anos e ter a oportunidade de facer e non fixo, é normal que agora en ese período de reflexión lle veña a viva voz estes recuerdos do que debeu facer e non fixo. Debeu facer, aprobar o plan de transportes, como non tiña maioría absoluta, usted tiña que recadar os apoios suficientes, como teño que facer eu para sacar as cousas adiante, porque non teño maioría absoluta, pero tamén lle vou a decir, o do plan de transportes non se trae hoxe aquí, por algo tan sencillo que vostede sabe, que a interventora municipal se incorporou o día 12 e non deu tempo a dictaminar nin a facer os informes preceptivos para que isto viñese o día 20. Intentarei que ao final a Constitución do Pleno e a orden do día recai sobre a potestad do alcalde, que o día 6 de outubro o plan de transportes da área metropolitana de Vigo, esa área que agora xa temos confeccionada e ademais que acabamos de asinar antes os representantes desta corporación da mesma, tendrá ademais cabida o transporte público de Gondomar, por suposto, de esos xóvenes que ademais cumpren 18 anos e que non teñen 19 e que agora teñen unha tarxeta gratuita e que antes non tiñan, empezaron a tela este mes, por suposto que ademais van a dispor da mesma. Porque, mire, eu voulle dicir unha cousa. Eu se teño que traer un plan de transportes aquí pensando dos veciños, vou a traelo. E se teño que agachar a orella e corrixir e rectificar e decir que me equivoquei, tamén o digo, que non é o caso. Teña por suposto que o plan de transportes será un feito. E non só será un feito o plan de transportes, será un feito como xa é a área metropolitana e incluso a parada de autobús que se vai a establecer dentro do casco urbano. Verán ustedes como hai cambios do transporte. Verano, como tamén son conscientes, e así o miraron, que hai cambios do polígono da pasaxe, dos cuales eu non alardo tampouco gran cousa, vostede sabe. É un logro de todos que a pasaxe teña un plan sectorial e que deixe de estar do limbo da inseguridade xurídica. E eu me alegro como alcalde. E me alegro tamén, e volvo a dicirlo, que xa lle dixen hoxe por segunda vez con esta, que vostede fixe unha boa xestión en ese sentido. E volvo a dicirlo. Tamén lle digo que os orzamentos que nós hoxe non traemos aquí e que antes recaían dunha área de goberno de un concelleiro que está á miña esquerda e que non foi quen de traelos aquí, hoxe recaen sobre este que fala, está traballando a elaboración do mesmo, é iso que traballamos en minoría. Pero ese mismo regulamento que nós non somos capaces de traer aquí en tiempo récord, non foi capaz de tampouco aprobalo usted do seu mandato, porque seguimos cos regulamentos prorrogados do 2012, e vostede entrou do 2011. 3 anos e non foi capaz, e tuvo maioría absoluta. Nós, sin embargo, non temos ni maioría absoluta, nin dispomos dos 3 anos que dispuxo vostede. Por lo tanto, verá como habrá avances tanto dos orzamentos como da pasaxe, como do transporte público, porque tamén teño que dicirlle ao respecto. Lembra vostede de onde sacaba os cartos para o transporte público? De que partidas? De emprego. Sí. Señora Natalia, despois pida usted a palabra e pode falar todo o que queira, pero hai que deixar que un se exprese como eu tamén deixo que vostede se exprese. E iso é o que hai. Pero este non é o debate deste punto. Este punto, o debate é manter as dietas ou os salarios, ou como lle queira chamar, dos corporativos en unha cantidade ou en outra. E en eso do que hai que pronunciarse. Logo, en preguntas, en rogos do seguinte pleno, falaremos do que queira, dos orzamentos, da taxa do lixo. Non se preocupe por a taxa do lixo. Está controlado. A taxa do lixo e a ordenanza do lixo, a ordenanza fiscal, vendrá a pleno día 6. Estaremos en tempo en forma para aprobar, ademais, a ordenanza. Porque eu cando digo que vendrá o día 6,
e que vai a vir o día 6. E cando digo que se unha cousa non se fai, poño o meu cargo a disposición, o digo. E sinto moito que non o teña que pôr a disposición porque se van facendo as cousas. Non se preocupe. Do próximo pleno do día 6, vostedes, algo que demandan como plan de transportes, como ordenanza fiscal do lixo, como outras tantas cousas, van a ter a oportunidade de demostrar se se poñen de perfil ou se se poñen de frente. Non se preocupe. Atendendo ao caso que nunca me orito que nos ocupa, vostede, señor Pauliño, presenta unha emenda para que eu, si corríxame, para que eu incluya da orden do día unha determinada cuestión. Estou equivocado ou non? Ou agora vai-me a decir, vostede sabrá que é o alcalde. Verdad que sí? Eu pídolle, porque son unha persoa do normaliño de todo, non entendo moi ben o que pide vostede, nin os 10.000 euros, nin unha cousa, nin outra. Eu lle explico e lle pido que fale para a xente, chamándolle as cousas por o seu nombre, sin desfraces nin palabras raras. Non entendo, non sei o que quere. Pero, en tanto, mo di, eu pídolle que me diga que é o que quere, que é o que incluímos en este punto, e que é esta emenda. Quero que mo diga, quero que mo explique. E veremos se ten razón ou non, porque, ademais, aquí temos o secretario municipal, que é o asesor xurídico, e é un técnico do Concello que sempre lle facemos caso, e vostede sempre lle fixo caso. El dirá, ademais, que é o que ten que facer sobre esta problemática en cuestión. E non pasa nada, porque se isto ten que quedar encima da mesa, non se preocupe, volverá a esta mesa o 6, e volverá o 20, e volverá as veces que teñan que volver, porque vostedes non se van a librar da responsabilidade de diante de todos votar en contra da rebaixa dos sueldos que quixeron rebaixar cando eran goberno e que hoxe queren manter como están cando son oposición. E aquí hai que mollarse. Ou se vota a favor ou se vota en contra. Ou se está con isto ou non se está. É algo tan sencillo. Non me veña con emendas. E rebaixámonos os sueldos, señores corporativos. Ou agora, como estamos da oposición, mantémolos. E seguimos cobrando por comisións e por plenos. É algo así. É tan sencillo como eso. Este é o momento de levantamiento do velo e cada un ten que facer o que ten que facer. Sonalle a teoría esa, verdad? Do levantamento do velo. Moitas grazas. Ten a palabra para, si quere, explicarme en que consiste esta arducia xurídica que vostede presenta, porque eu son unha persona moi limitada e non alcanzo para tanto. Grazas, señor Pauliño. Ten vostede a palabra. Non a quere? É que últimamente as palabras das, Pauliño, xa. Señor Gómez, ten vostede a palabra. Vamos a ver, señor alcalde, está usted obsesionado, que quer que fale o señor del Río, Sí. Quer saber, a ver, esos 10.000 euros, a ver si, a ver, para quen son, a ver, como, vamos a quitarlos, que está obsesionado co tema. Vamos a ver, vostede xa se adiantou, no, do tema do chiste. Eu non lle vou a decir que é un chiste, pero eu vou a decir que isto é pouco serio. Vamos a ver, de verdad que é pouco serio. O noso grupo, e por G, nos miramos como unha cousa pouco seria. Vamos a ver, vostedes fixeron un pacto, non sei se fixeron un pacto, un tripartito, e acordaron unhas cousas. Eso non ten nada que ver con esta corporación, eso foi unha cousa que fixeron vostedes no seu día, onde vostedes se baixaba o soldo, despois o quería subir, pero bueno, naquele momento se baixaba. Eu naquele pleno, non sei, se recorda que dicen que eu non estou de acordo, o alcalde ten que estar dedicarse ao Concello, e ten que estar ás 8 da mañá no Concello como está o primeiro funcionario, ás 8 da mañán, todos os días. Eso é o que ten que facer o alcalde e cobrar o que ten que cobrar, yo dixen no seu día. Bueno, dali a pouco vostedes había cambiado e viña que quería subir ese sueldo. Ao final, pois, nós como non entramos nese tema, eu sei dixen desde o primeiro día que non entrábamos, e ahora tampouco vamos a entrar. De verdad, a mí me parece... Hai moitas cousas que se poden facer. E se poden economizar, se pode economizar desde outros puntos. Non nesto. De verdad que me parece pouco serio que estea. Primeiro, se baixa o seu sueldo. Despois, quer subir o sueldo. Ahora quer baixar o sueldo aos órganos colexiados. De verdad. Nós non vamos a entrar neso. Nós llevamos a votar en contra deste tema. Nada máis. Non vou entrar en máis debate porque, de verdad, a mí me... De verdad. Eso, nada máis. Moi ben. Pide a palabra o teniente alcalde, Antonio Araúxo. Ten vostede a palabra. Gracias, alcalde. Non iba a intervir, pero como... E non sei se siquera o que vou dicir forma parte do asunto que se está debatindo aquí, pero as cousas derivaron como derivaron e, en todo caso, non foi culpa miña, non? Pero hai algunhas cuestións que convén aclarar,
E eu vexo, en concreto, no señor Guitián, que é o responsable do Partido Popular, un certo caloret electoral, non? Que a min non me gusta moito, non? Porque, claro, a 5 días dunhas votacións que se veña aquí un desfile, que se veñan a poñer medallas e a facer política electoralista, non sei se chamarlle electoralista, non quero poñer de calificativo, sobre o tema da pasaxe, sobre o tema do transporte, sobre que non se fai nada, cando acabamos de aprobar inicialmente un regulamento de participación cidadá que é pioneiro na comarca, por non decir no país, o de Nigrán é bastante diferente ao noso. É bastante diferente ao noso. Que se pretenda minusvalorar eso realmente me parece grave. E xa non vou entrar no de quen traballo, quen traballou, deixou de traballar. E, home, no tema do polígono industrial, pois, da pasaxe, habería moito que falar. E un día, se quere, facemos un monográfico, verdad? E falamos de como se teceu todo iso, dende o ano 2008, Iso costou ferro e fariña sacalo adiante. Por certo, cuidado cos optimismos, porque queda moitísimo traballo que facer. Queda o peor por facer. Pero aún, que non está aquí para poñer medallas, porque xa teño, en fin, uns cuantos anos en política para andar con iso, pero un tamén lee e escoita e ve comentarios nos medios, na prensa, nos plenos, verdad? Onde hai esquecemento, onde parece que o da pasaxe caeu do ceu, verdad? Un día apareceu por ali o señor Feijóo, creo que chegou hoxe ali a revender, o que xa revenderon e está revendido. Mañán teremos sobredosis na prensa do polígono na pasaxe. Moi ben, pareceme ben. Facer eso a 5 días das eleccións autonómicas é pornografía. Miro que lle digo, pornografía política, perdón. Así de claro. Entón, logo meter o transporte, todas esas cousas a 5 días das eleccións, por favor. Un poquito de por favor que decía el filósofo de la tele. Miren, eu voto de menos neses agradecimentos personas e colectivos claves cos que vai haber moito que falar e sin os cuales non hai acordo, non hai posibilidade de botar a andar o polígono da pasaxe, que, por exemplo, a comunidade de Montes de Vincios. É que sin eso non hai nada que facer. E vostedes o saben. Pero a esas nin os cita nin o Partido Popular, nin o señor Feijóo, non os cita nin os empresarios tampouco. Nin os empresarios tampouco. Ben, pero, xa lle digo, teremos ocasión de falar deso máis adiante, non hai ningún problema. Eu sei o que nos ven en riba con esa historia. Dende logo nos imos traballar para sacar o polígono industrial adiante e na parte que a min me toca, pode creerme que o vou facer, porque xa o fixen, entre outras cousas, xa o fixen. Porque xa o fixen. Sí, señora Durán, están as hemerotecas aí? Non, facía así, estaba gesticulando e interpretei mal. Perdón usted que interpretei mal. Non é o meu... O meu forte non é interpretar a sexualidade da xente, seino. Ben, simplemente xa sei que estamos noutro debate, pero como sale, e como estamos a 5 días dunha selección, realmente, mire, pois dean un mitin e falamos, e cando remate o pleno, pois a xente que se quede, público, e cada un de nós damos un mitin, e xa está, perfecto. Pero, coas cousas de comer, por favor, non xoguen. Coas cousas de comer non xoguen. Nada máis, era por puntualizar. Gracias. Señor Guitián, ten vostede a palabra. Vamos a ver, señor Araujo, eu podo decir o que queira, dentro do respeto institucional. Eso, primeira norma. Segunda, para nada estaba facendo o discurso político de venta de nada. Evidentemente me entendeu mal. Por suposto, todos os que pasamos por aí algo faríamos. Sería mellor, sería peor, pero seguro que e vostede tamén e eu tamén intentamos tirar con elo adiante. Eso a vostede eu non lle vou discutir nunca. Pero non iba aí mi discurso. O que eu estaba dicindo é, por que nos traes isto aquí? Cando tedes outras moitas cousas que facer. Efectivamente, na pasaxe, hai moito traballo por facer. Ese era o meu discurso.
Non confunda usted o que dixeron hoxe uns que eu non dixen nada e o que estou dicindo eu aquí. O que estou dicindo é que a min e a este grupo non lle gusta isto. Non lle gusta que o alcalde traiga aquí este asunto das rebaixas cos mesmos argumentos que fixo para subirse o sueldo. Eso que non nos gusta. Eso único que dicimos nós. Para nada electoralismos nin nada. Que tamén podía ser, porque podo decir o que queira, dentro do respeto. E con respecto, xa para rematar, o transporte metropolitano, simplemente decirlle que nós trouxemos dúas veces. Trouxemos aquí unha modificación de crédito e outra, como vostedes votaron en contra, trouxemos aquí o poñer o diñeiro a través do plan de obras da Diputación. Sacamos unha parte, o pedimos, non lo deron, e o trouxemos, perdón. Non lle digo, o único que estaba facéndolle era un repaso de cousas que están aí pendientes. Non nos traigan isto, que é unha pérdida de tempo. De feito, levamos aquí, en este punto, máis tempo que nosotros. E me parece o menos importante. Eu xa lle avancei o noso voto. En contra desto, en contra de emenda calquera, en contra de estas cousas. Gracias. Gracias, señor Guitián. Estamos perdendo moito tempo ou tratando isto con moita calma ou debatindo demais porque vostedes queren. Eu estuve aprobado en 0,30 segundos. Votando a prol, esa está. Que son os que están liando a historia, non son eu. Isto resolvémolo en nada, 15 segundos e resolvémolo. Vamos ya a dar agora así a palabra ao señor de Río, que si a pide. E o señor de Río, logo falaremos da emenda, lle vou a dar a palabra ao secretario municipal para que se exprese sobre este tema da emenda, pero lle pediría, ademais, que me aclarase o apartado 2, porque eu non o entendo. A SEMADE, o señor alcalde, devolverá ao erario público a cantidade de 10.360 euros para facer fronte ao quebranto das arcas municipales que por a súa falla de xestión, incompetencia, ineficacia. Por Dios, podía falar usted cando foi goberno durante 6 meses tamén algo. Devolvemos algo os dous, non? Porque tamén teño que devolver eu todo. E usted cando estuvo aí, que pasa? Non devolve nada. Por que que fixo? Nin orzamentos, nin ordenanzas, porque as ordenanzas modificou daquela maneira, se quere falamos deso. E que fixo vostede? Que fixo vostede cando foi goberno? Pois faga oposición, pero faga unha oposición seria, dicíndome a min de onde teño que quitar os 10.000 euros, si do meu sueldo, si da miña conta xeral, da casa, si teño que darlle a usted, si tal, porque sea discutible a ineficacia e a incompetencia da xestión, que non entendo nada. Eu creo que aquí a vostede pegou un pequeno patinazo, me dá a miña sensación, pero bueno, explíquemo, sinceramente, explíqueme isto. Que quere decir con isto? Explique depois todo o que queira a maiores, claro, por suposto. Está do uso da palabra. Grazas, señor alcalde. A verdade é que nós non estamos no goberno, pero vexo que vostede pía por Gondomar Concello Aberto. Acaba de facer unha oposición da oposición, como fai calquera mal gobernante que se precie. Mire, vostede trae ao pleno a reducción das indemnizacións dos órganos colexiados desta corporación municipal. Claro que a memoria do señor alcalde é curiosa, contradictoria e selectiva. Porque cando Gondomar Concello Aberto deixou o goberno, que por algo deixaría, evidentemente, verdade? Vostede, a primeira medida que fixo foi intentar subirse o sueldo. Co argumento contrario, non como decían por aí, co mesmo argumento non, co argumento contrario co que trae aquí. Vostede dixo, morto o pacto, eu me subo o sueldo, porque eu só estou vinculado a ese pacto, porque eu non me quería baixar o sueldo. Vamos a subirnos 10.000 euracos. O pacto vostede o deu por finiquitado e con ese motivo, e están aí as actas e o vídeo, con ese motivo e con argumentos vergonzantes
como que con 39.000 euros que é o que cobra vostede vivía a pan e agua, con argumentos tan vergonzantes como ese que dixo vostede, non este grupo, que terá moitas cousas malas e defectuosas e fará moitas cousas que requeran emendas, pero as súas palabras son súas. Verdade? Dixo eso, que con 39.000 euros vostede vivía a pan e agua. Condenábamolo a vivir a pan e agua. Ben, con ese argumento vergoñento e co argumento contrario que usa agora, vostede quiso subir o sueldo de 39.000 euros a 48.000 euros. É dicir, usa unha cousa e a contraria para qué? Para o primeiro que se lle ocorre, porque ese é o seu problema, señor alcalde. Vostede goberna o que se lle ocorre. Un día se levanta pola mañán e decide, vamos a baixarlle o sueldo á oposición. Por qué? Porque yo lo valgo. Porque se me acaba de ocurrir. Porque entendo e entendemos que ese é o único argumento, si pensamos ben que ten vostede na cabeza. Lle vou a explicar agora de onde saen estes 10.360 euros que vostede debe devolver. Si vostede leera con un mínimo de interese e de atención que lle vai no cargo, con un mínimo de interese e atención, sabería que a emenda de Gondomar Concello Aberto acepta ese 10% da baixada. Pero vostede ni siquiera se molestou en ler eso. E entonces di que a ver, que si vamos a subir ou baixar. Non, non. Claro que isto non é un tema de chiste. Claro que os cartos que gasta a Corporación Municipal non son un chiste. E como non son un chiste, hai que coidar moi ben deles. E cando vostede, como alcalde, dixo vostede aquí, eu teño a facultade e a competencia para convocar o pleno e para constituir o pleno. Efectivamente. E sabe que fixo vostede? Convocou un pleno sin ni siquiera unha comisión informativa, para elixir un xuiz de paz. Un pleno que debía de ser ordinario, convocou extraordinario, e cuyo único punto da orden do día era a elección do xuiz de paz que non valeu para nada. Houbo que repetilo. 325 euros que costa cada un de nós por 14, bote contas. 5.520 euros que vostede dilapidou, porque ese pleno, que ademais non valeu nin para facer mocións, nin para facer preguntas, nin para absolutamente nada, só para ese punto, cando houve unha comisión, unha xunta de voceiros, uns días antes, e vostede en ningún momento dixo que iba a traer este punto na orden do día, sino que anunciou o primeiro que se lle ocurriu, e logo non trouxo ningún punto, trouxo eso, e ainda por riba confundiu as maiorías, confundindo a maioría simple con maioría absoluta, e non se pudo elexir o xuiz de paz. Un pleno absolutamente que non había que formular nin celebrar. E os ciudadanos de Gondomar, os veciños e veciñas, non teñen culpa da súa incompetencia. Pero, máis adiante deso, outro día vostede convocou un pleno para a elección das mesas electorais cando a lista do censo estaba todavía en período de alegación e, polo tanto, non se podía celebrar ese pleno. De novo, un pleno único, un pleno con só un punto de orden do día, que non se podía convocar, evidentemente, esa elección decaeu porque non había forma de facela, se volveu a gastar outra vez 4.550 euros. De todas e todas nós. E a culpa non é o 10% que trae vostede aquí. A culpa non é do chachachá. A culpa non é de Cabe. A culpa de vostede que é un incompetente. E convocou sin telo que convocar. E agora pretende que os veciños e veciñas de Gondomar paguen eses plenos. E máis, neste punto da orden do día, vostede convocou unha comisión de Economía, Facenda e Especial de Contas para tratar este punto. Cando facía
4 días que se acababa de convocar, de celebrar outra comisión exactamente igual e onde pudo meter este punto da orden do día e non o fixo. Con esta rebaixa se aforran ao redor de 125 euros por comisión. E vostede, para aforrar 125 euros, fixo un gasto, verdade, de 1.260 euros. Unha mostra máis da eficacia e da eficiencia. Si non houbera comisión de contas que plantexalo, pois, de acordo. Pero es que houbera facía 4 días. Por lo tanto, que é o que trae vostede aquí? Trae vostede aquí o que, señor alcalde? Que a súa incompetencia, a súa falla de xestión, que lle acaban de costar en menos de 7 meses a todos os veciños e veciños de Gondomar 10.360 euros, agora ven vostede a envolverse coa bandeira da eficacia, da eficiencia, do que? Por suposto que nos estamos dispostos a baixarnos ese 10%. Pero vostede terá que devolver os cartos que dilapidou o erario público. Vostede terá no que facer, porque vostede convocou 2 plenos e unha comisión sin ninguna razón de ser. E esas cousas, que só vostede competente, e está farto de dicilo, ademais. Eu son o único que podo convocar un pleno. Espero que agora non se excuse en funcionarios municipais. Espero que non o faga, como ten por habitual. Bueno, pois terá que devolvelos. Esa é a emenda. Esa é a emenda. Nos facemos a súa proposta, non por un pacto de goberno. O pacto de goberno morreu, señor alcalde, e non o use a súa conveniencia, como usa todo. Ten que ter un mínimo de coherencia e de saber estar, e vostede non a ten. Vostede usa un argumento e o contrario cando lle dá a gana. Cando lle dá a gana. No pacto nos dixemos claramente que o goberno municipal lle tiña que costar menos os veciños e veciñas de Gondomar. Liña vermella, por suposto, 37.000 euros que lle costa o goberno municipal á ciudadanía de Gondomar. Quere vostede rebaixar o sueldo desta corporación? É vostede absolutamente prioritario? Evidentemente, pero como non é de chiste as finanzas municipales, devolva vostede o que dilapidou. E entón estaremos en igualdade de condicións. Entón estará vostede en condicións de decir, de predicar e de dar trigo. De momento, o que fai é reírse de todos e todas nós. Grazas, señor alcalde. Gracias, señor Pauliño. Estuvo usted, a verdade, espléndido. Levo vindo aos plenos 15 anos, non sei cando leva vostede aquí. A verdade é que escoitalo unha vez e escoitalo todas. Sempre ten o mesmo discurso. Eficiencia, eficacia, xoga ca demagoxia, toca temas que xa sabemos todos que vai a tocar, porque é o mesmo discurso. Pero, bueno, alá cada quen, o pueblo é soberano de elexir os seus representantes e o seu alcalde. Curiosamente, en esta ocasión, me elixiu a min e non a vostede. Pena daqueles 6 votos do meu concellal que perdín, é que vostede entrou gracias a eso. Pero vou a dicir máis. Sí, ríase. É unha pena. Dios mío, este home. Non hai ningún alcalde que lle sirva. Non hai ningún goberno que lle vala. Non hai ningún compañeiro que sea útil. Todos somos incompetentes, ineficaces, temos que devolver esos 10.000 euros que vostede fala, de que eu roubei, o que eu desgastei o erario público por convocar un pleno do xuiz de paz, que ao final non tiñamos a maioría absoluta para que saíra e tiñamos a simple, houbera votado usted e outros, esa pasaba. Pasa o mesmo que as comisións. Os órganos colexiados están aí. Se facemos pleno, porque facemos pleno. Se non facemos pleno, porque non o facemos. Pero, mire, eu vou ser moi sencillo. Eu estou en primeiro de carreira. Creo que hai cousas que teño aprobado. Eu teño algunha cousa. Traballo, son honrado e son humilde. E depois cometo erros.
E despois cometo erros. Pero estou aquí para aprender. E podo asegurarlle que cando este en cuarto de carreira e me vaya a graduar, a diferencia entre un e outro será máis abismal si cabe da que agora hai. E vostede vai a ser testigo de como se fai goberno e como se fan as cousas en Gondomar. E vai a ser tamén aquel que pudo empuxar deste carro e desta bandeira de esquerdas que tanto enarbolamos e tanto presumimos dela, e non o fixo. O único que fixo foi subirse a ese carro e meter pau das rodas. Eso é así. E o tempo pon a cada un do seu sitio. E o bo que ten a política, que dentro de 4 anos nos irán a xuzgar, e nos quitan e nos pon. Xa verá vostede onde vamos a estar cada quen. Agora o que temos que facer, ao marxen de todo isto, que hai que reconocer que pensou bastante para buscar excusas e querer eludir a responsabilidade de votar a favor ou en contra de algo tan sencillo como rebaixarse 4 euros en 4 comisións, verdade? Vostede. Isto vai para vostedes. Isto vai para vostedes. Non vai nin para eles nin para eles. Vai para vostedes. Así de claro. Así de claro. Blanco sobre negro, como di vostedes. Bromiñas as xustas, como di vostede. Pois é así. Pero tranquilo, hombre. Penso todos os días con Cabe. Mira que ben, non nos poden olvidar. Non importa. A verdade que ben estamos. Bueno, este punto non dá para máis. Voulle dar a palabra ao señor secretario para que explique o procedimento da presentación da emenda que vostede presenta hoxe aquí, para que o diga el dunha maneira imparcial e obxectiva. Quere usted antes a palabra? Ten a palabra vostede. Aparte de todas estas cousas estupendas e que damos todos por feitos de primeiro, de cuarto de carreira, de que vostede é todo o que diga e é o campeón do mundo mundial e eu, evidentemente, líbreme Dios de intentar sequera compararme con vostede, Deus me libre. Hai unha pregunta que non fixo. Di vostede que comete erros. Vai a devolver os cartos que os veciños e veciñas de Gondomar non van a dispoñer pola súa incapacidade política? Esa é a pregunta que ten que responder. Non teño por que responder esa pregunta porque non ten forza de lei. Vai a devolver usted? Vai a devolver usted? Sí? O que digo eu? Mire, vamos a dar a palabra ao secretario sobre a emenda, porque non me veña con artilugios ahora xurídicos aquí. Señor secretario, en relación a esta emenda que presenta o señor de Río, pode explicar, como técnico e xurista do Concello, que procedimento debemos seguir sobre esta cuestión? En relación con la enmienda planteada, se generan una serie de dudas de legalidad. En primer lugar, la primera sería la determinación del orden del día es competencia exclusiva del alcalde, con lo cual, aún sin hacer un informe, pero ya adelanto que entiendo que una enmienda no puede obligar al alcalde a incluir un asunto en el orden del día, que es lo que se recoge en la enmienda. Eso por una parte. Por otra parte, el mecanismo de procedimiento para que el alcalde devuelva dinero o no a la corporación, entiendo que no es competencia de pleno, porque no viene regulado en el artículo 22. A bote pronto, que luego tendré que hacer un estudio. En base a estas dudas de legalidad sobre la enmienda planteada y en base a la consulta de legalidad que me formula el alcalde, yo entiendo que esa aplicación, el artículo 92.2 del ROF, que establece que en el supuesto de que se trata de asuntos no incluidos en orden del día, que requieran informe preceptivo de Secretaría o la intervención, entiendo que aquí se requiere informe preceptivo de Secretaría porque el alcalde lo solicita verbalmente, si no pudieran emitirlo en el acto, como es el caso, porque yo estoy haciendo una serie de aproximaciones jurídicas, pero todavía no estoy haciendo ningún informe. Deberán solicitar del presidente que se aplace su estudio quedando sobre la mesa hasta la próxima sesión. En base a estas dudas de legalidad y en base a la previsión del 92.2 del ROF, yo solicito al alcalde que quede sobre la mesa la presentación de la enmienda para un estudio detallado y, si lo estima el alcalde conveniente, para que solicite un informe jurídico sobre si definitivamente la enmienda presentada
pues, se acorde con la legalidad o no. Moitas gracias, señor secretario. Entendemos entonces que a emenda pode quedar encima da mesa, pero continuamos co punto da orden de día, sometemos a votación. Entiendo que para que la enmienda quede sobre la mesa sería aplicación el 92.1, con lo cual entiendo que también habría que votar la retirada de la enmienda, sin perjuicio de que luego se vote el otro punto. Es decir, que se vote si la enmienda se incluye o no se incluye. Que se incluya. Y una vez incluida, si no pasa... No, yo entiendo que lo que hay que votar es si la enmienda se retira o no en base al artículo 92.2, que es lo que yo estoy comentando. Es decir, que yo lo que estoy solicitando es la retirada del expediente sobre la mesa, que quede sobre la mesa. Y eso yo entiendo que hay que votarlo, porque le está presentando una enmienda, tiene derecho a presentar la enmienda. Bien, según dice o secretario, que hai que someter a votación ou deixar a emenda encima da mesa, si sí ou non, hasta a emisión de un informe xurídico e técnico sobre a emenda. Eu creo que desto, ademais, xa habíamos falado en algún pleno anterior sobre as emendas, se había pasado, teño entendido que tamén se había feito desta maneira. Entonces, salvo ulterior criterio de algún técnico con maior autoridade que o secretario municipal, que digo o contrario, como presidente da corporación, sometemos a votación si queda ou non queda a emenda encima da mesa para un estudio posterior de... Pero eu... Sí, eu teño as miñas dúbidas se o decide a corporación, se o decide o alcalde. Eu lle fago unha proposta. Deixe todo enriba da mesa. Estudie ben o tema da emenda e logo traiga aquí o punto e a emenda. Non vou deixar nada encima da mesa. Decide a corporación, decide o alcalde se é aceptada a emenda ou queda encima da mesa ou non. Certo? Entón non se vota. Secretario, hai que votala ou non hai que votala? La retirada de la enmienda, si lo propones como alcalde en base a la solicitud mía de emisión de informe sobre su legalidad, yo entiendo que sí que hay que votarla, la retirada, porque es una potestad del concejal en base al artículo 23 presentar una enmienda. Si la enmienda no se quiere incluir, habrá que votarlo, porque si no, de algún modo se le está cercenando su derecho a presentar enmiendas. Por eso entiendo que sí que se debe votar la retirada de la enmienda. Entonces, ¿qué voto? Sí. A verdade é que ten razón a voceira do PP e ten razón o voceiro de Iporgé. E só por darlle a razón a vos, as dúas partes, vai a quedar isto encima da mesa. Ten razón. E traémolo para o próximo pleno. Alá. Pero mirade vos canto tempo perdemos por 20 euros arriba ou abaixo. Queda encima da mesa, gracias, señora Durán, e gracias, señor Gómez. Deixamos encima da mesa isto. Ben, pasamos ao punto número 5, fiscalización e control dos órganos de goberno. Parágrafo A, dar conta do informe de intervención, execución trimestral EEL, segundo trimestre 2016. Parágrafo B, dar conta das resolucións de alcaldía, tomo 6, 7 e 8 do 2016. Apartado parágrafo C, dar conta da información periódica a remitir ao Pleno da Corporación por parte do Departamento de Intervención. Parágrafo D, comunicación de alcaldías sobre modificacións da composición das comisións informativas permanentes. E parágrafo E, comunicación de alcaldía da modificación do decreto da Delegación Especial
Servizo Educación. Apartado punto número 7. Mocións. Temos unha moción da concelleira do Grupo Político CABE, Jimena Varela. Ten a palabra a concelleira para exponer a moción. Grazas, señor alcalde. Primeiro que nada, gustaríame saber se este pleno é ordinario ou extraordinario. Porque a convocatoria pone extraordinario. Sí. Está convocado como extraordinario. Nos entendemos que é un pleno ordinario. Sí, eu entendo así. O que pasa que o secretario, e eu non é por pasarlle sempre a responsabilidade ao secretario, decía de alguna maneira que como era un pleno que en agosto e este en setembro, que tiña que ser extraordinario. De todas formas, eu que non quería en este pleno para nada era privar os concelleiros de que tuveran a oportunidade de presentar mocións e que puderan facer as preguntas pertinentes. Lo sé. Sí, señora Durán. A ver, señor alcalde, é que xa se debatiu isto nunha ocasión. Antecedentes. Pon punto 2 cando tiña que ser o primeiro, pero bueno. Xa o di aí claramente o que se considera ordinario e o que é extraordinario. E xa lle dixemos noutra vez, non poden presentar unhas propostas baseadas nos antecedentes de feito que despois contradicen. Para que menciona como antecedente precisamente o que acordou o Pleno do Concello do 15 de xullo? E se di claramente que é ordinario e extraordinario. Pois se este é un pleno ordinario, é un pleno ordinario. Está ben incluídas as mocións, pero está convocado como extraordinario. Como sesión, exactamente. O certo. Corte e pega. Sí, certo. Corta e pega. Punto. Non, o demais son excusas. Vaya... Polo tanto, é ordinario este pleno, entendo. A efectos legais é ordinario. Sí. Vale. O secretario está de acordo con esta interpretación? Digo porque, a ver, se non deixo a moción e a presento no próximo mes, non teño problema. Lo primero, una aclaración. En la convocatoria de este pleno yo no estaba de vacaciones. Y lo segundo, en relación con este tema, yo entiendo que sí que es un pleno extraordinario. ¿Por qué? Porque lo que dice el reglamento orgánico es hagas no mes de agosto e no mes de xaneiro, en que celebrarase na data previamente consensuada coa Xunta de Voceiros. Yo lo que entiendo es que el mes de agosto es el mes de agosto, ¿no? No es el mes de septiembre. Bien, partiendo de esa premisa, si se altera la periodicidad establecida en la sesión organizativa del Pleno, yo entiendo que esto sí que es un pleno extraordinario y no ordinario. Bueno. Extraordinario. Queda a moción sin efecto, entonces. Deixámosla para a seguinte. Vale, deixo para o pleno seguinte, entón. Vale. Sí. Bueno, pois se non hai, a ser pleno extraordinario, non hai preguntas, non hai rogos, levantas a sesión.